Comentas que o primeiro ano foi durísimo, que o pasaches bastante mal, pero tamén porque a situación do Concello non era a máis axeitada, non? Como era? Como estaba o Concello cando vos chegastes? Bueno, nós cando entramos no goberno, a verdade é que o Concello estaba nunha situación de parálise, non? Un funcionamento caótico tiña. Había expedientes enquistados de 9 anos, por exemplo, a apertura da Rua de Ourense, a penalización do casco histórico, o plan especial do casco histórico, había moitísimos expedientes judicializados, había tamén servizos sen licitar dende había anos, por exemplo, a limpeza viaria 12 anos sen licitar, a recollida selectiva de residuos 9 anos, me parece. E, bueno, iso a verdade que foi moi complicado. Tamén teñamos un problema importante no tema de persoal, non? Na área de urbanismo estivemos durante case un ano, bastantes meses, cun só auxiliar administrativo, estivemos en arquitectos, estivo concellos en secretaria durante case un ano. Entón, todo iso fixo que fora complicadísimo, non? Unha situación previa lamentable e logo unha falta de persoal e de medios enorme. O primeiro que houve que facer foi empezar a organizar o traballo, distribuir o traballo. En ese momento tamén puxose en marcha por parte da Deputación o plan Xestiona, non? Para de rexistro dos expedientes, bueno, se facilitou un pouco tamén o traballo. Bueno, nós tamén tiñamos as áreas de responsabilidade que teñamos os concelleiros do BNG, eran áreas complicadas, non? Tamén as eleximos porque eu penso que dentro do BNG hai unha sensibilidade especial a eses temas como, por exemplo, a participación cidadá, medio ambiente e patrimonio, non? Que eran as nosas áreas de responsabilidade. Eu, concretamente, que era responsable da área de patrimonio, pois era difícil, calquer proxecto que iniciaras, pois tiña unha tramitación longa, bueno, ao principio fixo que fora un pouco frustrante, non? Pouco a pouco, coa axuda inestimable dos traballadores do Concello, que son un exemplo de profesionalidade, a verdade, pois fomos empezando a resolver expedientes, non? A resolver proxectos e iniciar proxectos novos, rematar proxectos que xa estaban iniciados, e, bueno, a verdade é que o segundo ano que empezamos a ver os froitos dese traballo, pois foi moi gratificante. A pesar de todas esas dificultades, conseguistes facer no tempo que gobernastes, pois levar adiante proxectos. Contanos un pouco cuáles foron tanto os que che correspondían a ti como os que lles correspondían ao teu compañeiro Tapa. Bueno, na área de responsabilidade que eu levaba, que era a área de patrimonio, en primeiro lugar materializamos a penalización do casco histórico. A ordenanza de penalización estaba aprobada dende maio de 2014. Durante un ano non se fixo nada hasta as seguintes eleccións e non se pusemos en marcha. Tomouse a decisión de mercar o teatro principal como primeiro paso de cara á súa rehabilitación. Falamos coa Fundación Teatro Principal, propúsoselle, buscouse financiamento e iniciaronse os trámites para a compra, que logo materializouse co goberno seguinte, co goberno que entrou coa moción de censura. Iniciamos de forma sistemática e continuada a recuperación do noso patrimonio. Rehabilitamos o palco de San Bartolomé, rehabilitamos o cruceiro de San Bartolomé, que está catalogado como BIC, iniciamos os trámites para a rehabilitación do Parco da Corredoira, buscamos financiamento, solicitamos permiso da Dirección Xeral de Patrimonio, fixose o proxecto. No momento da moción de censura, o proxecto de rehabilitación xa estaba incluso licitado. Tamén quisimos traballar o patrimonio das parroquias e solicitamos subvenciones para a rehabilitación do lavadoiro de Rodas en Illarei e da Ponte do Mosteiro en Pesegueiro, pero esas foron dúas subvencións que viñeron aprobadas, pero coincidiu coa moción de censura e logo perderonse, non se fixo nada. Tamén pusose en marcha de novo a Oficina de Rehabilitación da área de Rehabilitación Integral, e nos adherimos ao Plan Estatal de Regeneración e Rehabilitación Urbana. E na área que correspondía a Tato, área de medio ambiente, traballastes sendeiros, que fixestes en súa limpeza, por exemplo? Sí, bueno, licitáronse con moita dificultade, o Servicio de Limpeza Viaria, que levaba 12 anos en contrato, despois de levarlo 3 veces a pleno,
e no que houve que retirar algún servicio como a limpeza das parroquias por insistencia do señor Padín e do PP, que nese momento era unha oposición, para poder aprobar eses pregos, pois houve que retirar a limpeza das parroquias para que baixara o imposto. Licitouse ese servicio, iniciaronse os pregos para a licitación de outros servicios, da recollida selectiva e da limpeza de edificios municipais tamén. Traballouse o tema da recollida selectiva, fixose algo tan revolucionario, na miña opinión, como a colocación de composteiros no casco urbano, que funcionan moi ben e que son moi empregados polos veciños, a parte dos composteiros tamén nas casas particulares nas parroquias, que se distribuíron gratuitamente. Traballouse moito a limpeza das parroquias, do Camiño de Santiago, o tema das sendas, do acceso ás praias, etc. Bueno, todo iso, todo ese traballo, de repente, paralízase por culpa da moción de censura, non, que se presentou. Como viviches ti aquela época? Que pensabas cando se rumoreaba que podía levarse a cabo despois de, por fin, deixar 2 anos despois de 2 anos de goberno progresista, por decirlo así, en Tui? Como viches ti esa experiencia da moción de censura, primeiro? Bueno, pois como digo, así como o primeiro ano foi moi duro, si é certo que xa despois funcionábamos moito mellor, incluso moito mellor entre nós, os distintos grupos políticos que conformábamos o equipo de goberno, xa funcionábamos moito mellor, e xa eu, por exemplo, xa coñecías mellor o funcionamento da área de patrimonio, xa tiñas incluso contactos cos técnicos de administraciones superiores, entón todo iba moito máis fluido e funcionaba cada vez mellor. Eu penso que se hubiéramos acabado os 4 anos non volvería a gobernar un goberno de dereitas en Tui. Eu penso que iso foi o que precipitou a moción de censura. Eu penso que tanto o PP como a Converxencia 21 deronse conta que se deixaban acabar o mandato non iban a volver a gobernar en Tui e propiciaron esa moción de censura. Esa moción de censura que significou volver aos anos escuros dos gobernos do Partido Popular e de parálise. Este tempo, despois da moción de censura, un auténtico desastre no goberno municipal, todo o que eles levaban no seu famoso acordo programático, que foi a súa excusa para a moción, apenas fixeron nada. A oficina do ARI que eles falaban de promocionala rematouse un contrato, non o licitaron, está traballando de forma irregular. Hai risco de perder as subvencións desa prórroga estatal a que nos adherimos por presentar un proxecto de urbanización 5 meses antes de que acabe o prazo, que non van a poder materializar, por exemplo. Completaron proxectos que nos iniciáramos, eles completaron a compra do teatro principal, eles completaron a rehabilitación do palco da Corredoira, pero proxectos novos non fixeron absolutamente ningún. Só fixeron, iso sí, moita propaganda, por exemplo, o tema do xardín da zona, o xardinamento da traseira da área panorámica, por exemplo, a praza de Fromista, pero iso son proxectos que son irreais, que non se van a poder facer, polo menos a curto plazo. Pero proxectos reais non fixeron ningún. E tú accedes de novo a responsabilidade de encabezar a lista do BNG. Por que aceptaches de novo continuar representando o BNG no Concello? Bueno, decidiuse entre todos os militantes, os simpatizantes en asamblea, pois decidiuse dar continuidade ao proxecto. Tamén é certo que 4 anos no Concello, dende a nosa inexperiencia, aprendimos moitísimo, eso tamén é algo que hai que darlle valor, non? Sí que era importante darle continuidade ao traballo, non? Eu estou a disposición do que dispón o BNG, do que dispón os simpatizantes e os militantes, e, bueno, entón non estiven dispostas sen ningún problema, non? Incorporose moita xente a candidatura, moita xente nova, e, bueno, eso foi moi enriquecedor, síntome moi arropada e moi querida, moi apoiada, moi asesorada polos membros da candidatura e tamén polos militantes e polos simpatizantes do BNG, e, bueno, pero a verdade é que os meus maiores fans teño que dicir que son os pacientes que teño en Tomiño, que a través das redes sociais fanme chegar mensaxes de cariño pois inmenso, a verdade. Son pacientes maravillosos. Para que eu sexa a única candidata para a alcaldía de Tui, eu penso que só fala dunha política de exclusión das mulleres. A igualdade real non existe. A presenza das mulleres en cargos de responsabilidade é a excepción, non é a norma.
curiosamente, só houve que a candidata á alcaldía en Tui, que foi Ángela Alonso Testa, tamén candidata do BNG. Pero, ademais, o BNG, a súa portavoz nacional, é unha muller. A candidata para as eleccións europeas é Ana Miranda, outra muller, por certo, que fixo máis por Galiza ali que todo o resto dos deputados xuntos, non? É dicir, niso tamén o BNG marca diferencia. Bueno, pois contanos entón cual é o proxecto do BNG para Tui, cuáles son as potencialidades que ten Tui, cal é a túa visión de Tui, como queres que sexa Tui dentro dos anos. Bueno, pois a verdade, eu o que non me podo explicar é que Tui, con todos os recursos que ten, este é a situación que está, non? Tui ten o espazo do río, ten a cidade histórica, ten parque natural, ten unhas parroquias con patrimonio moi rico, ten moitos servicios, como por exemplo ten balneario, ten parador, ten aula da UNED, ten conservatorio, ten polígonos industriais, está ben comunicado, ten línea férrea, ten un aeroporto cercano, ten autopista, ten autovía, e sen embargo vemos todo o que pasa nos concellos ao redor e vemos o que está pasando en Tui, que cada vez ten menos poboación, cada vez está máis abandonado, cada vez pecha máis o comercio local, e o que non podo entender é por que pasa iso, non? Bueno, penso que o BNG, os concellos BNG marcan a diferencia, son modelos de prestixio, os concellos BNG destacan, non? Entre tanta mediocridade. Eu penso que o proxecto que ten o BNG para Tui que é unha cidade que coide o seu patrimonio, que coide o medio ambiente, que sea unha cidade para as persoas, para os nenos, para a diversidade funcional, para as persoas maiores. Ese é o noso modelo de futuro, non? Por que está Tui como está? Cal é a razón? Pois eu penso, porque ten que haber unha razón, non? Eu penso que a razón de que pase iso foi os gobernos nefastos anteriores do Partido Popular. Foron gobernos incapaces. Bueno, penso que o BNG é unha alternativa que penso que sería capaz de facer ese cambio en Tui. Ti que vives nunha parroquia, como crees ti que debe ser a administración do Concello con relación ás parroquias? Bueno, penso que as parroquias, aparte de ser as grandes esquecidas, tamén son as grandes descoñecidas, non? Sempre que falamos do noso patrimonio, centrémonos moito na cidade histórica, non? Eu penso que hai un patrimonio nas parroquias moi importante, é unha riqueza natural moi importante que tamén hai que dar a coñecer, pero penso que no tema das parroquias, quenes deben de marcar as prioridades e deben de decir un pouco os pasos a seguir deben de ser os propios veciños, non? O poder da veciñanza como motor de cambio, non? Eles tenen que dicir cales son as súas prioridades, o que precisan, non? Por iso, dentro do BNG, o que propomos é a creación dos consellos parroquiais, non? Onde representantes de distintas asociacións culturais, comunidades de montes, etc., conforme un consello parroquial que sexa o que decida cales son as necesidades que ten esa parroquia, que eles prioricen as súas necesidades. Como o goberno municipal debe actuar no aspecto cultural? Bueno, pensamos que se debe favorecer as actividades maioritarias, non? Hai festivais moi importantes en Tui, como Pleidó, como Efquén, Arraianos, Música no Claustro. Tamén hai outras actividades culturales máis minoritarias que tamén necesitan apoio por parte da administración, incluso facilitando lugares de encontro, actuacións, locais de ensaio, etc. Que se vale a pena? Aunque eu penso que sí, que decididamente sí. A pesar da renuncia persoal, a pesar dos problemas de conciliación, do traballo, do esforzo inmenso, penso que hai un equipo importante detrás, hai un proxecto importante que entendo que pode transformar Tui, e iso sempre vale a pena.